O Grupo Municipal da Marea xa presentou unha solicitude no Concello para que se poñan en marcha as numerosas iniciativas aprobadas pola Corporación para afrontar a crise económica provocada polo COVID. Tomáronse decisións moi importantes para o desenvolvemento económico desta vila, como son duplicar as partidas orzamentarias en emerxencia social. Estamos vivindo un momento moi complicado na emerxencia social. Para poñer un exemplo, se o ano pasado gastábamos 8.000 euros en emerxencia social, levamos gastado máis de 20.000 no que vai de ano. Entonces, entendemos que hai que duplicar esa medida. O tema dos bonos é un tema que hai que solucionar, ou ben pola vía que propón o Partido Socialista, que sexa unha xestión directa do Concello, ou pola que propoñemos nós, que sería implicar o tecido asociativo de Noia, como é Cruz Vermella e como é Noia Histórica. Entendemos que esa medida ten que levarse a cabo, posto que é unha medida de reactivación económica da vila. Ademais de atender a emerxencia social, insisten na necesidade da posta en marcha dun plan de investimentos locais para a recuperación do tecido produtivo do Concello. Outra das cuestións que temos que abordar estes días é o plan de inversións local, que fai un efecto multiplicador na economía. É dicir, nós facemos unha proposta de dedicar 300.000 euros en obras pequenas de 10.000 euros, pois que reactiven o empresariado local e tamén vai a reactivar pois onde se compra ese cemento, onde se compra eses diferentes materiales na vila, que polo tanto tamén se xera unha actividade económica arredor deso. Por último, demandan tamén que se axiricen as axudas directas aos negocios para implantar medidas de hixiene e desinfección nos seus locais.